estamos ya en directo, estamos ya viendo... Bueno, vou pasar ao galego porque estamos na canle da Federación Galega, pero os nos convidados poden falar no que queiran, pero eu dun tempo a esta parte na canle da Federación Galega intento narrar en galego. Entón, para empezar, vamos a presentar o que temos hoxe aquí. A final do W35 2026 Cidade de Vigo. Neste caso estamos vendo estes comezos, xa vemos as xogadoras chegar. Dentro de pouquiño tamén presentaremos as dúas xogadoras que os imos a ver, pero para presentar isto para estar comigo un ratiño, aquí un clásico tamén do Mercantil de Vigo e dos comentarios aquí comigo Gonzalo. Que tal? Como estás? Bos días, como estades? Bueno, Gonzalo, estamos preparados aquí. Non te faltamos ás semifinais, creo que nos botaron un poquinho de menos seguro, pero sempre hai que dar unha boa calidade polo menos para algún partido, non? Penso que efectivamente hai que dar calidade especialmente nas finais. Esta é unha final importante, unha final bonita que promete bo xogo, que promete bo tenis e estamos encantados de poder voltar outra vez a facer os comentarios na nosa humilde opinión do que vayamos vendo. Bueno, pois imos preparar todo para dar aquí a final. Estamos nun sintres con todos e todas vos. Imos aló. Entras despois tú. Bueno, pois nada, mentres imos presentando e axustando volúmenes, porque vamos a ter que baixar un poquinho a voz e acercarnos aos micros. Imos a falar un pouquiño do que estamos aquí disputando. Final do W35, que é un torneo internacional, é un torneo con moita, bueno, moi antigo tamén, hai que decilo, pero que destes 3 últimos anos viuse facendo aquí no Mercantil de Vigo, cambiando o escenario pois en varias ocasións, e tamén a Samil, que era tamén onde se fixo tamén nos últimos 6 anos que levamos aquí. Gonzalo, que supón un pouco un torneo como este para un sitio como o Mercantil? Home, vamos a ver, é a consolidación dunha aposta clarísima deste clube, especialmente tamén da Federación Galega por o desenvolvemento do tenis na nosa cidade. Para nós é unha honra grande poder albergar este tipo de competicións a nivel profesional nun clube como Mercantil que leva pois 50 anos sendo pois referente do tenis como mínimo do sur de Galicia, non? Sí. Ademais de, bueno, do que comentábamos do que supón a nivel de bueno, participación internacional, tamén o que supón a nivel de clube. Vemos a todos os rapaces aí de recoller pelotas, o clube implicado e moito público tamén, que a estas horas da mañá pois tamén está ben, non? Sí, a verdade é que unha ledicia poder contemplar tanta xente vinculada ao tenis, vinculada a un deporte que efectivamente despois de varios siglos de práctica sigue estando en boga, sigue estando en alza, especialmente no Mercantil. Están facendo realmente unha labor extraordinaria, tanto a escola de tenis como a propia institución, por lo tanto, bueno, pois é unha consolidación un ano máis dunha aposta polo tenis, dunha aposta tamén polo tenis de base. Cecais para que algún dos nosos xogadores de base ahora na escola podan chegar a conquerir pois este nivel de tenis ou superior incluso. Recordar xogadores e xogadoras tamén, Celia Cerviño, etcétera, de clubes ben cerca de aquí, que están xogando incluso un nivel de ranking WTA por encima das xogadoras que están disputando aquí o WTA, pero foi antigua xogadora tamén, unha xogadora tamén que está vinculada directamente ao Mercantil como Aranai, que tamén disputou o WTA, o ano pasado tamén foi Sol, Junquera, etcétera. Pois, en fin, unha aposta que tarde ou temprano vai cristalizar en resultados de máxima élite, estou totalmente seguro. Verdade que destacar as xogadoras, bueno, poderíamos estar aquí dicindo moitas, pero onte falábamos con Iago durante o programa especial que eu lembro a Antonia Ruzic, que gañou en 2022 e actualmente 55 do mundo. Xa falar pois de Jessica Ouzas parece que demais, pero nunca é suficiente porque está de 90 do mundo e este torneo xogou no 2022 quedando en cuartos de final, o sea, nin sequera... Por suposto que nin sequera o gañou, ¿no? Efectivamente, que boa indicación do nivel que ten este torneo. É un torneo complicado, un torneo que se xoga na altura, 400 metros, parece que non, pero hai certa diferencia de xogalo
ascenso directamente ao nivel do mar, e polo tanto, bueno, un torneo complejo. Aquí o vento moitas veces penso que hoxe non vai ser obstáculo, pero é un torneo que ao longo dos diferentes días o vento tamén influye. Ben, son onte comentando con algunha xogadora, en concreto coa rusa que xogou a final de dobles con Katerina Yashin, díxome que, bueno, que a pista é unha pista moi bonita, pero a la vez que ten as súas complicacións, e polo tanto, bueno, penso que é un torneo complicado, pero a vez moi bonito de ver e tamén interesante de xogar para as xogadoras. Bueno, pois en pantalla xa estamos vendo as dúas finalistas, que a verdade é que temos que decir que un pouco, non sei se sorpresiva a final, pero sí que a priori das favoritas tampouco eran, pero claro, Sonia Zillenbayeva, que aí imos a ver en pantalla en breve aquí na parte baixa da pantalla, ven de gañar un 75.000 en Ourense. Eso, claro, son palabras maiores, está nunha línea completamente ascendente e ademais é super xoven, ten 20 anos esta chica. E, bueno, por outro lado, eu creo que tamén unha das revelacións, pero sí que un poquinho máis cabeza de serie, un poquinho máis feita a nivel de xogadora, que esta Yufei Ren, que partía de cabeza número 8, pero bueno, tamén de 20 anos, en realidad tampouco está moito máis distía moito máis feita, pero sobre todo a nivel de ranking. Sí, efectivamente son dúas xogadoras xovencísimas na línea do que estábamos a observar nos derradeiros anos neste torneo, xogadoras, por exemplo, no pasado a propia Vendura Balmanova que chegou a final con 17 anos nada máis, e agora claramente tamén en progresión ascendente, polo tanto, bueno, é un torneo que normalmente son as xogadoras máis jóvenes as que a final acaban se impoñendo no xogo deste torneo. Por tanto, eu creo que é efectivamente unha consolidación dese tenis xoven, dese tenis que ven agora en puxanza, que ten xogadoras que empuxan máis, que teñen variedade de xogo. Realmente dous xogadores moi interesantes. Eu chamar a China quizáis revelación non tanto, porque o ranking é superior, pero sin lugar a dudas Zillenbayeva é unha xogadora moi a ter en conta, porque todavía ten moitísimo que dicir. Con 20 anos penso que non sería sorprendente que en un ano e pico poda estar no top 50 claramente. Sí, quizáis un pouco pola línea ascendente que ten, invítenos a pensar, non, que bueno, aquí pasa de todo, temos visto, por exemplo, xogadoras que parece despois non, xogadoras que parece, bueno, como a propia Antonia Ruzic, ao final atópala aí arriba. Eu recordo, por exemplo, o ano de Cristina Dimitru, que prometía moitísimo e non chegou a efectivamente, un caso curioso, un caso curioso, ou a propia Nefisa Berberovic, acórdome tamén que lle gañara a Jessica Bouzas en Ourense e quedou polo camiño, pero bueno, tenis sabemos que é complicadísimo, e en este caso pois se cadra o normal, é máis eso que atoparse prodixios como podía ser a checa do ano pasado, que por certo valle moi ben, a Vendula Balmanova. Sí, está rozando xa por encima do cento e pico do mundo, esa, digamos, en progresión claramente ascendente o que nos pronosticábamos, que tampouco había que ser precisamente Nostradamus para darse conta de que unha rapaza con 17 anos e con ese nivel de xogo e de agresividade ia subir no ranking claramente. Bueno, pois o partido que vai comezar, neste caso vai empezar servindo Sonia Zillenbayeva, tamén aí a pelotiña, ahora vemos como cambia. Vamos ver como este comezo do partido. Bueno, moi prontiño todavía para analizar moitas cousas, pero sí que é verdade que Zillenbayeva ven de xogar moitísimo. Penso que o factor físico vai ser relevante nesta final. Onte tanto na final de dobles como no que tamén a xogou Zillenbayeva, como saben os nosos ouvintes, como tamén na semifinal de individual frente a portuguesa, notábase que o físico se empezaba bueno, pues a facer mella, porque leva moitas horas de pista nesta semana. Esa mesma sensación que a min vendo o doble onte, pero dá unha sensación de que
non vou dicir a palabra tirar o dobles porque é moito, non? Pero era como que quizáis dosificarse un pouco, Cilla en Balleva, non? Sí, falando despois como dicía coa súa compañera a rusa, dicíame que bueno, que sí, que Cecais a súa partner no dobles estaba, bueno, pois quizáis un pouco fatigada e que non fixo un esforzo especialmente relevante por intentar levarse o título na categoría de dobles. Xogo... Bueno, sempre decimos que o saque, pois nestes casos tampouco é tan determinante, pero tamén a sensación un pouco de primeiro xogo non de tiralo, pero a ver se non se lembra del, non? Porque é verdade que estou vendo neste torneo peloteos moito máis curtos do normal. No ano pasado vimos unha final entre Carol e Vendula moitísimo máis intensa a nivel de peloteos. E además a sensación neste cadro, Gonzalo, de que hai moito xogo máis agresivo, bola, pois eso, 2-3 peloteos e chao, non? Sí, dá sensación, sobre todo a estas alturas da competición, que as xogadoras están xa fatigadas, que non optan por intentar facer rallies interminables e tentar, bueno, pois rematar canto antes os puntos e evitar os rallies na medida do posible. Bueno, pois primeiro xogo que cae do lado de Yufei Ren, ahora con servicio. Buen resto. Magnífico resto de drive, é un golpe no que se sinte verdadeiramente cómoda cando conquire pegarlle alto a bola e botarse encima, inapelable. O mismo de revés, conquire cando é capaz de coller a pelota alta, se non ven con especial peso, é demoledor o seu golpe tanto de dereita como de revés, botas encima de maravilla, pega un planazo, o que dicíamos antes, evitando os rallies, hasta. Por certo, a xente que andedes por aí ao outro lado, sabedes que temos o chat activo, nos encanta ler e comentar o tenis tamén ca xente do outro lado da pantalla. Son xogos curiosos estes dous de inicio. Prácticamente, de momento, todavía non acabou o segundo, pero prácticamente un calco á inversa do primeiro. Sí. Dous xogos en blanco o resto, Gonzalo. Non sei se xa sei moito de tenis, pero isto non é habitual. Non é nada habitual, e menos nunha final na que as dúas xogadoras estanse xogando ni máis ni menos que conquerir un título de WTA, non? Hai un tema de nervios tamén, hai un tema de entrar tamén en dinámica de partido, que é moi importante, pero dende logo recuperar o saque tan rápido, pois mira, estamos onde estábamos, 0-0, como quen di. Sí, como se fora unha especie de set corto destes que se estilan agora de descomenzar o set con 2-2, pois neste caso 1. Pero bueno, esa dinámica, non? Restos moi dentro da pista, bola corta, ten sentido no caso de Cilla en Balleva, obviamente, ten esa capacidade, pero ademais co tema do cansancio convenlle, non? A ver, non, tamén é certo que Yufei Ren tamén tivo partidos complicados, logo faremos un pequeno repaso, pero non foi un cadro fácil para ambas. Sí, Cecais o que decíamos antes, que no caso de Cilla en Balleva un pelín máis longos os partidos, pero
no aspecto de exigencia física, prácticamente a mesma para as dúas. Verdadeiramente notase, polo menos nos primeiros pasos, que están imprecisas, están, non sei se tamén a cuestión nervios xogar unha final, bueno, pois está pesando, pero sobre todo eu penso que é unha cuestión máis de resistencia, sobre todo de consistencia física polo menos no comenzo do partido. Despois, cando algunha loga se meta no resultado, pois, bueno, pois será máis sinxelo que poda coller máis consistencia. De momento, moito erro non forzado, moita bola para ir estudiando o comenzo do partido, pero, bueno, de momento moitas imprecisións polas dúas partes. Xente que cada vez que acelera un pouquiño unha ou outra, tampouco son capaces de resetear o punto, non? Intentan ao mellor pegar un pau antes que volver a empezar, non? Sí, neso notase, digamos, esa falta de paciencia que dicíamos antes, motivada tamén por unha cuestión física. Bueno, vamos a ver, de todas maneiras, estamos todavía comenzando, non é unha cuestión, digamos, que poda ser, que teña que ser necesariamente a dinámica de todo o partido, pero de momento, bueno, pois moitas imprecisións, moitos erros non forzados, moitos, bueno, pois, digamos, erros que no nivel desas dúas xogadoras normalmente no devenir do campeonato non cometeron, e hoxe sí que os están cometendo. Pois aí veíamos a primeira repetición tamén do partido, que queremos que haxa máis. O pase de momento, como decimos, bastante errático, pero moi ben nese revés. Tanto o revés como o punto seguinte que foi o drive, e o punto seguinte que foi este de revés que estábamos a ver repetido, cecais os dous mellores puntos, e foron puntos cortísimos, o sea, saque resto. Sonia Cirenballeva, que, bueno, imos a repasar un pouquiño o cadro, creo que o tes por aí a man. Sí, no caso de Sonia Cirenballeva xogou contra Ekaterina Jasina na segunda rolda, Súa compañeira de dobles. Súa compañeira de dobles. Na primeira rolda había xogado contra Julia Strupova, que era a cabeza de serie número 3, e batina sin problema, sin demasiado problema, 6-3, 6-4, para conquerir os cuartos nos que gañou a Daria Komutisiella, e na semisa con Matilda George, que foi o partido que comentábamos antes, coa portuguesa. Foi un partido físico que permitiulle, despois de gañar no terceiro set, plantarse aquí na final. Partido espectacular tamén, a verdad. Sí, a verdad que sí, con alternativas, tiebreaks, xogos largos, rallies preciosos de ver, realmente bo tenis. Ese partido, por certo, Matilde Giorgi, que tivemos a Francisca aquí comentando un pouco con nos no programa, moi bo tenis o da portuguesa, que sempre, pois, nestes torneos tivo un papel máis discreto e fixo moi ben. Estivo a piques de poder estar aquí. Sí, non hubiera resultado nada extraño vela nesta final, a verdad que sí, porque a semi mereceu a pena. Bo resto, porque aí ademais viña hacia dentro e cambiar a dirección desa bola non é fácil. Facer esa invertida non é nada fácil, e máis cun servicio potente plano como sacou a China neste caso. Enganchando uns restos espectaculares, Cirenballeva, forma parte seguro do plan de partido, que se diría, non? Sí. Restando agresivo, restando ben, é inapelable, porque sobre todo cando a súa oponente mostra algún tipo de debilidade, vai dicir, menudo saque teño que facer para non recibir eses restos. Destacábamos estes días que no saque quizáis estamos vendo unha dependencia bastante de meter primeiros. Creo que ao final tamén
Depende tamén dependen do saque en cuestión de primeiros e segundos un poquinho máis frouxos que son capaces de atacar as contrarias tamén, non? Sí, bueno, o que dicíamos antes, penso que tamén influye, trátase dunha pista rápida, estamos a 400 metros de altura, a bola anda, fai calor, lóxicamente, con todos estes factores sumados, a preponderancia e o valor do saque se consigues, pois finalmente facer saques bons, especialmente no primeiro, é realmente importante, non? Por tanto, ten moito valor, consigues, pois impoñerte no teu xogo, non? Xusto que acabamos de ver. O saque fai entrar en dúbidas a rival. Agora 40-30 para China no cuarto xogo do primeiro set. A mí sí me dá a impresión de que a pesar da igualdade, non, de momento do resultado, eu creo que Sonia Cineñamballeva está un pasiño por riba e sobre todo en plenitude física, en igualdade de condicións, non? É que dá a impresión de que onte Matilde Giorgi tiña que estar totalmente en plenitude de xogo e que con apretar un pouquiño Cineñamballeva xa o podía ter. Obviamente está o cansancio, pero dame esa impresión, que ten un pouquiño máis de tenis que o resto. Estou totalmente de acordo. Eu penso que a pesar do ranking, porque o ranking ao final, pois depende tamén bastante do que xogues ou non xogues, e cantos torneos xogues, etc. Polo menos o que miramos neste torneo ata chegar hasta aquí, penso que é unha xogadora que está un pasiño por encima do resto. Non ten que ir o 100% para irse impoñendo no resultado de todos os partidos que temos visto. É que incluso onte cando gañou o primeiro set Matilde decía, este partido xa o vin, non? Con o segundo foi como que non era tan a mesma intensidade, de repente creo que foi 6-3 6-3 ou algo así. Sí, efectivamente. Sí. Como esa marchita máis, non? Sí. Hubiera sido, si chega a gañar o primeiro set, o partido finaliza en 2 sets tranquilamente. Liouse un poquito a cousa, sobre todo ao principio, que estivo un poquinho máis indecisa, pero cando empezou a carburar un pouco, o que estamos a mirar, cando hai puntos decisivos e tal, non vacila e acierta, impóñese especialmente cando logra ir a bola e botarse co corpo arriba, moi difícil de contrarrestar eses golpes, tanto de dereita como de revés. Cineñamballeva gana por 3-2. Aparte vimos nesa bola que non chegaba allí con axustar un poquinho o corpo, ni sequera tiña que baixar pernas, non, con un pequeño axuste de muñeca cambiando a dirección, complicadísima la raya, non? Sí, penso que ela estará dicindo, xogando así, con imprecisión, sin desenvolver o meu mellor tenis, aí ande por riba estou na final, 3-2 arriba no marcador, por lo tanto, esa sensación de decir, si logro impoñerme un poquinho máis, vou gañar ben. A YouTube, ¿no? Estamos aquí bromeando porque claro, hoxe estamos aquí invadindo o espacio da música, pero a YouTube non lle gusta, a música original. É que aquí nos cambios tamén tratan de ambientar un pouquiño a cuestión, que está guai, para o torneo, pero claro. A verdade que sí, a verdade que está moi ben esa amenidade que lle dá a música, especialmente nos descansos. Bueno, se nos escoita aquí o señor YouTube, que saiba que é música ambiente, que non estamos poñendo música original por encima. Van vir aquí a cobrarnos das gagas. Bueno, foi 3-2, Gonzalo. Isto un pouco ritmo, un pouco espeso, non? Con 2 ou 3 puntos bons como moito, pero ramalazos, non? Sí, de momento moi trabado, a destellos, o que diste, a ramalazos, digamos, a reóns, non? Como se di no fútbol, non? Non é un xogo de momento concatenado, un xogo fluido, de momento erro, boa bola, e de seguido, pois, erros, como por exemplo este que acabamos de ollar, por tanto,
isto, bueno, iremos vendo como se desenvolve, pero de momento, eso, arreóns. Moita xente aquí achegouse hoxe a ver o partido. Tamén xente online, que a ver se nos comentades algo polo chat. Out. 15 iguales. 15. Que se quedará tamén no chat tamén xa xente de fora, porque precisamente lle compartía o enlace para hai pouquiño o equipo de Cillén Valleva. Moi majos os entrenadores, me tienen ganado, eh? Sí, e moitas veces tamén ese bo ambiente contaxiase aos xogadores, porque obviamente estamos falando de tenis de élite, de deporte de élite, pero tamén que exista certo, bueno, pois bo ambiente, que exista relaxo, que exista tranquilidade e tal, pois fai que o xogador soe máis cómodo, máis tranquilo, polo tanto, bueno, pois os resultados veñan con máis facilidade. 30, Bo 15. punto ahora. 30, 15. Bo approach a China agora bueno, cecais o primeiro lucido, non? Que temos visto de momento. Característico golpe, por certo, de semivolea de dereita, sí, que é sí, moi sí. do tenis femenino, e non estamos vendo moito deso, non? Sí. É un golpe que temos visto moitísimo nestas últimas edicións do torneo e vais impoñendo. Non deixala botar na media pista, no famoso cacahuete, e botarse encima antes do bote. Sin embargo, volvemos ao mesmo, ainda que parece que Sonia o ten, Yufe Ren, aí está con bola, bueno, ahora 40, 30. doble falta super inoportuna, porque podía seguir poñéndose 3-3 con moi pouquiño esforzo de ambas as dúas. Máis exemplos dese xogo trabado, dese xogo sin continuidade, sin fluidez que temos de momento observado na pista. Bueno, 3-3. 3 juegos iguales, 3 games all. Atravesamos o Ecuador oficialmente do primeiro, salvo que nos foramos a máis de 6, pero de momento o dito. Seguimos un pouco na mesma dinámica, ainda non podemos decir que o partido cambiara. O sea, favorita clara tampouco por sensacións. Este é o xogo que todos os tenistas queremos conquerir. O sétimo xogo é o que dicimos sempre, que é un xogo clave normalmente no devenir dos sets, especialmente nos asustados, lóxicamente, como é o caso. Wow. Magnífico. Primeiro rally, primeiro rally sin erros, prácticamente no séptimo xogo. Este hai que anotalo. Neste caso, susto curioso, porque a cámara aí que temos para repeticións era xustamente a que apuntaba a Cillén Valleva, que non tiña máis que aplaudir. Sí, efectivamente. Vamos a ver si logra levantar esta pequena fochanca na que se ten metido con 0-30 no sétimo xogo. Non é unha situación ideal nestes momentos para Kazaja. Vamos a ver si é capaz de solventala. Bueno, axudoulle un pouquiño neste punto a China. Sí, viña de facer, falábamos do mellor punto do partido con este 3-3,
Pero ahora ven un momento da marchiña máis, da que falábamos antes. E aí, Pois aí a temos. 30. Aí a temos, cando é capaz de carburar con algún deses golpes de fondo de pista, botándose enriba, como dicíamos, está un pasiño por encima do resto. Vamos a ver, porque de momento igualdade total. 30-30 tamén no sétimo xogo. importante este momento, eh? Moi ben. Outro pasiño máis, que Magnífico saque agora. 30. tema dos famosos puntos gratis que lle din en Largot, 2 puntos directos, que de gratis nada. Unha leyenda do tenis regional de veteranos como é José París sempre Madre di, mía. non regales, regaloulle dúas e o xogo clave para a Kazaja. Pero fíxate que autoridade, non? 2 saques directos e a terceira resta e pimba, penderechazo, como dicindo acabo de subir la marcha, non? Tamén é unha cuestión de sensación. Sí. Que demostrou Sí. Ese pequeniño hueco que quiso comenzar a abrir a China, prácticamente non lle valeu, porque enseguida que levantou un pouquiño, que pisou un pouquiño máis o acelerador a Kazaja, impúsose sin demasiada dificultade. Bueno, pois 4-3, isto sigue con un resultado moi igualado, algo para min engañoso por sensacións, porque, insisto, para min está un pelín por riba a xogadora de Kazajistán, pero Yu Feiren leva dándome esa sensación todo o torneo, e ao final está na final. O sea que pouco que decir. Bueno, está na final, efectivamente, está na final e competindo 4-3 abaixo, pero competindo de tú a tú coa que eu polo menos penso que compartimos, desenvolveu un mellor tenis ao longo de todo o torneo. Time. A xogadora de Kazajistán, recordamos que ven de gañar o W75 de Ourense, o seu mellor resultado na súa carreira, viña de gañar 2.15.000 e o primeiro nesa categoría, e agora tamén pois afianzando a boa xeira galega de Zillenballeva, que ademais, como curiosidade para os que queiran datos, Zillenballeva ven de xogar fai apenas un mes con Carol Young Lee nun 125, creo recordar, a que gañou aquí o ano pasado, a xogadora estadounidense Carol Young Lee. Que deixou moi boas sensaciones por outra parte. Wow. Xusto o que dicíamos antes, sin deixala botar a media pista, impoñéndose antes de que bote o cacahuete, ir a por ela, raca. Tracatrá, como decía Gaspar Rossetti, o mítico. O mítico comentarista deportivo, se son máis jóvenes seguramente non se acordarán, pero un comentarista deportivo que fixo lenda neste país. Pero 30. Bueno, ese pasiño adiante que estábamos vendo de Sonia, eu creo que xa empeza a ser oficial. Está dubidando, creo que hai unha decisión correxida, non? Paréceme, Gonzalo. Sí, foi desde aquí non temos o ángulo óptimo para poder xuzgalo, pero en principio parece que acertou o xuiz de silla, o xuiz de cadeira, penso que estivo acertado neste caso. E ollo, porque ahora sí que pode comenzar a pequena fenda no marcador. Que este xogo é moi psicológico, non? Vimos dun xogo moi autoritario aí de Sonia Zillenballeva, ahora dubitativa Yu Feiren. Esa bola tamén, o mellor que dubida, tamén psicológicamente é un momento moi do tenis, que decimos. Sí. Vamos a ver que pasa, porque temos 3 bolas, bueno, a primeira foi fora, pero neste caso é agora 2 bolas para amosar se verdadeiramente querese impor sin complicacións a Kazaja.
Juego sigue Maya. Y lo afianza, ¿eh? Pois sí, sí. Por 5 juegos a 3. Con este break agora ao seu servicio, bueno, ponse o marcador. Penso que o xogo lixeiramente máis por ausencia de erros que por outra cousa, que máis que por winners, digamos. De momento a Kazaja está amosando, bueno, pois certa superioridade, non? A pesar do comezo dubitativo de ambas. 0-15. Bueno, ahora seguramente Cillen Valle va a intentar pechar por la vía rápida, a ver si no entra un pouco nese rush, ¿no? Sí, efectivamente ten que, bueno, xogar con tranquilidade este xogo, porque este xogo penso que pode marcar o desenrolo do final do partido. Iguales. 15. Igualdade de momento neste xogo, o servicio a Kazaja. Cillen Valleva. 30-15. Pequeno regaliño agora da China, un resto con erro directamente a rede. Imos ver. Punto clave, punto clave. Punto clave, doble falta. Cantidade de imprecisións polas dúas partes. Para poñerse 40-15, doble falta e, polo tanto, 30 iguais. O que o tenis, o que o tenis de ter servicio con 30-15 poder, bueno, pues impoñerse por 40-15 no marcador, a estar nestes momentos con dificultades 30-40 en contra no noveno xogo do primeiro set. Magnífica a apertura de pista agora. Donde a escorarse de dereita ten unha arma potente aí nesa, bueno, quitándose un poquinho hacia a dereita e meténdose na pista, non? Sí, impóñese magníficamente, botas encima de maravilla, abre a pista xeneran moitísimas dificultades aos oponentes, como neste caso, por exemplo, neste drive magnífico. Errores e máis errores polas dúas partes de momento. Moitas imprecisións. Eu creo que agora é un pouquiño de prisa, non? O Cillen Valleva sabe que ten a capacidade de sobra, non? Para poder meterse aí e atacar e resolver rápido, pero o mellor fai falta un pelín máis de calma, non? Sobre todo neste momento do partido para pechar, non? Sí, que estou totalmente de acordo. A veces no tenis esa ansiedade por querer pechar as cousas e sobre todo penso que sintíndose un pelín superior pode levar a cometer erros como penso que é o caso. Creo que incluso se siente superior ao resto, como non digo que lle dea igual, pero que se siente con capacidade de se non resolvo aquí, resolvo despois, non? Sí, dá esa sensación, dá sensación de decir, bueno, vaime pasar o autobús varias veces na parada, xa collerei. Tal cual. Pues mira, magnífico. Boa resposta, Moi boa resposta, un resto totalmente inapelable da China, un drive botándose en riba, nada que dicir. Iguales.
Es que Esa sensación incluso na linguaxe corporal é de como ahora me superioridade. apetece, ahora non me Sí, sí, apetece, sí, sí, ahora sí, sí. aprieto, ahora no, ahora Tal me cual. llega, ahora no. Tal cual. Dá exactamente esa sensación de superioridade, de levar ela a marcheta do partido, como ter ela o piloto automático de por onde debe ir o partido. Moita carga. Aparte en Ourense tamén tivo unha final durísima, 3 sets, Claro, moitísimos partidos. se sumamos as 2 semanas leva 15 días competindo ao máximo nivel, verdadeiramente, pois... E xogou Canarias tamén, ademais, xusto antes. Sí. Unha carga grande. Bueno, Juego red. Pois Pois nada. vai ter que intentalo o resto con cambio de bolas, ademais, que isto Valleva gana por 5 juegos a 4. é un pequeno factor no saque, non? Sí. Penso que vaille costar porque coas bolas novas obviamente no saque vai se impor lixeiramente. Si a China conquire certa consistencia no primeiro saque, valle costar pechar a Cibenvalleva, basicamente porque tivo agora a oportunidade na súa man, claramente, deixou na escapar, quizáis por dosificar ese esforzo do que falábamos antes. Imos ver o que depara este décimo xogo, no que ten a segunda oportunidade para poder pechar o primeiro set a Kazaja, pero cosa que da China podemos chegar ao final do primeiro set todavía empatadas. Vamos a ver o que pasa. Bueno, pois 5-4. Vamos a ver se Time. neste caso é capaz de cerrar Sonia Cibenvalleva ou se temos que chegar ata 7. Na verdad é que como final sempre esperamos, sempre temos o tema de ver máis tenis, non? Entón, todo o que sexa alargar un pouquiño, pois vos está mal, pero sí que Cibenvalleva tamén demostrou ao resto ter solvencia, o sea, que imos ver que pasa. Vivo. $15. 15 love. O que decíamos antes coas bolas novas, lóxicamente a bola anda máis, e valle costar un poquinho máis a Cibenvalleva restar ese bo saque neste caso de Yufeirnen da China. 30-0. 30 love. Misma película no segundo punto do xogo. Vamos a ver neste terceiro. Creo que ten unha doble lectura esta. Non se debe de confiar, pero tamén estamos vendo o mesmo que vimos fai 3 xogos. 30 nada de Yufeirnen e agora espérate que non venga un 30 iguales e xa temos o calco total, non? Con un pelín de confianza. Vamos a ver si se lle complica finalmente ou non. Unha bola moi sinxela para a China, que aí non está fallando na bola corta, non está fallando tanto como está fallando nos rallies e nas bolas máis largas e con máis peso fondo. Complicacións agora, complicacións agora para a xogadora de Kazajistán. Sí. Non foi quen de pechar, cuidado. Creo que vai ter que subir de marcha máis veces. Non lle vai chegar co nivel de aceleración actual. Pois xa temos. Está un pouco estática de pernas agora, dá a impresión de que xa non lle vai chegar con esa agresividade. Ten que baixar un poquinho máis, pelexar o punto un poquinho máis, o mellor non esperar a gañar o punto na segunda ou primeira bola, non?
Sí, definitiva alargar, pero claro, alargar o punto tamén lle compensa a Juve Ren, en definitiva, traballar. Penso que a China está dicindo que sin mono de traballo non lle vai gañar, polo tanto, tense que poñer o mono de traballo para conquerir punto a punto, traballar un poquinho máis, apretar un poquinho máis e acelerar un poquinho máis esa marcheta que penso que a ten, pero a ten que amosar. 15-0. Aí a temos. Bueno, pois agora sí meténdose moi ben con esa dereita, ainda por fin temos a posibilidade de meter unha repetición, como solemos decir deste lado, ¿no? Sí, sí. Pero mira, solamente axustando o movimento do corpo, non lle fai falta máis. Pasar 3 ou 4 antes de ter a bola dulce e franca para poder mandala. Claro, quere rematar o punto na segunda ou na terceira bola, e a veces hai que ter un poquinho máis de paciencia e ofertar o xogo un poquinho máis de traballo. ¿No? 15-30. A ansiedade empeza a aparecer, penso. É moi curiosa esta prisa que lle está entrando, verdad? Sen demasiado xeito, non? Sí. Penso que está xogando enormemente o que dicíamos, o factor físico. Penso que quere rematar os puntos e, polo tanto, o partido o antes posible. E o tenis, moitas veces, o factor paciencia é determinante. A verdade é que a China lle está ofrecendo hoxe moitísimas máis facilidades das que lle ofreceu as súas oponentes durante todo o campeonato. Sí. Pero bueno, non te falábamos tamén con Iago, o fixio, que veía as xogadoras tremendamente cansadas, Sí, o están, eso indiscutible. Cando Está doble, por exemplo, moi de fatiga, non? Pura fatiga, non solamente física, sino penso que tamén mental. Son varias semanas disputando, chegando ás rondas finais, neste caso as dúas finais, durante 20 e tantos días seguidos, calor, altas temperaturas en todos os casos, e polo tanto, cuidado que o factor incluso mental pode empezar a facer mella. Aí non correu, Isto, Gana por 6-5. bueno, xa hai unha pequena baixada de cabeza aí que lle pode dar alas a xogadora china, Sí. Lle está como dicimos moitas veces os tenistas, se está fundindo a negro o tenis da kazaja nos últimos 3 xogos. Verdadeiramente unha fenda importante no seu xogo, e vamos a ver se é capaz de recuperarse, porque polo menos o que se mira desde fora é máis probablemente mental, unha cuestión de ansiedade, de querer rematar rápido o partido, e ten que ter un pelín máis de paciencia se quere levar o gato ao auga. Bueno, vemos aí a xogadora Sonia Zillenbayeva tentando recuperarse, vai necesitalo. Dende logo, se o plan de partido era puntos cortos e a súa idea non é alargar o partido, un terceiro set non lle interesa, pero para nada, a Sonia Zillenbayeva. Entón, todo eso pasa por ir a un tiebreak. Ahora é o que ten que loitar a xogadora Zillenbayeva. Vai sacar para eso Yu Ferran. Fíjate, a posición de resto de Zillenbayeva moi aberta. Non sei se busca atacar co seu revés ou se directamente espera un saque aberto de Yu Ferran. Era arriscada a posición, porque claro, Sí, está moi exposta a bola al cuerpo, ¿no? Sí, bola al cuerpo, e con estes niveles de saque que estamos a ollar, pois dificilísimo de cambiar para poder corrixir a posición, claro.
máis cómodo si te ven o sitio, moito máis difícil si a rival decide cambiar a trayectoria. Moi ben ahora Juve Ren aproveitando a circunstancia, non, de todo este baixón, este cansancio, bueno, fundido a negro que decía Gonzalo. E ollo que pode encarrilar o set, eh? Sí. Sería o cuarto xogo seguido para China. Pero bueno, vamos a ver si conquire este xogo, porque sería o cuarto seguido. Totalmente unha historia totalmente diferente a destes. Vaya resto inapelable. Fixo varios e lle están entrando. Outra vez esa posición aberta que buscando o revés, non sei se confía máis no seu revés que na súa dereita para o resto directo, é unha cousa curiosa, non? Dá a sensación de que está un pouco atrapada, como dicimos nós, un pouco atrapada de dereita e busca máis o revés no que se sinte hoxe máis cómoda. É complicado cambiar a dirección dun saque que ven forte dende aí e meter ese revés paralelo aí. Oh, magnífico. Oh. A base de restos. Sí. Ten un arma aí, na verdad. Sí. O fai francamente ben. Bueno. Coñecedor aí de que ten esa posibilidade. Pero é complicado gallar un partido a base de restos directos, tamén che digo. Por suposto, pero... Sí. Pero que pouco lle fai falta, é que a verdade é que dame un pouco de rabia, non é que vaya eu con Cilla en Balleva, pero é que dame esa impresión de que pode dar ese pouquiño máis, e claro, ao final ten ese resto, ten unha cantidad de armas para poder facelo, non? Sí, eu non sei, non estou seguro se é que non pode ou é que non quere, porque se está dosificando. Pero a sensación nestes últimos 4 xogos con esta excepción é que deixouse ir o tiebreak. Bueno, pois aquí o temos. Pero que este xogo foi para mí espectacular, é dicir, dous restos directos e os outros dous foron simplemente poñela en xogo ao medio e a xogadora Juve Ren tirando a fora, non? Que tampouco fai falta facer un resto espectacular, non? Isto pode ser nun tiebreak, pode ser determinante, non? Seguir restando así, son moitísimos puntos. Si con ese nivel de restos en nos primeiros nas que as dúas están imprecisas, si é capaz de conquerir restos con esa suficiencia, vai ser dificilísimo que lle se escape, pero bueno, vamos a ver. Que quen diría que non é capaz de facer nun tiebreak polo menos entre 2 ou 3 deses, non? Sí. No último xogo fixo 2. Bueno, interesantísimo este tiebreak, Sí. Fíxate que así como nos primeiros xogos conquería ela sempre os rallies, ahora é o xusto ao revés. Os rallies está levando a China. E, sin embargo, os puntos curtos, os puntos de ataque directo, caen do lado da xogadora de Kazajistán. Oh, magnífico. Wow, que bolón. Moi bo traballo de Juve Ren, levantando aí, gañando pista con esa bola liftada alta, casi globo. Sí, é unha bola molesta, e lóxicamente todo o que sea levantar a bola e tratar de alongar máis os puntos e xogo máis táctico non lle está resultando nada cómodo a Ciben Balleva hoxe. Importante foi ese punto anterior que arrastraba casi, Sí, o que dicíamos antes, na primeira parte do primeiro set os rallies caían sempre de parte da kazaja e agora están caendo de parte da China.
Uf, que bolón. Bo traballo. Moi ben. 3-2. Parece que neste punto sí que quiso traballar a Kazaja e levou o punto con brillantez. Que fácil ademais era fallar esa bola, por confianza, en plan chegar, saberse volear, esa semi-volea, un golpe complicadísimo. O volea pegada, como decía o meu amigo Pablo Mosquera. Moitos nomes para ese golpe. Approach pos amigos. Volea liftada tamén. Bueno, mira onde está ahora restando. Vamos a ver se se mete un pasiño. Non sei se intentará outro resto directo. Ti que dis? No, no segundo saque non. Non vai arriscar tanto nun tiebreak. Uf, Lambendo Madre mía. lambendo a rede. Lambendo a rede ese revés. pero mira que como de novo un resto ao medio, aparentemente sen moito perigo, como é suficiente, ¿no? Tamén para volver a igualar 3-3, tiebreak espectacular. Este cambio que ten un puntiño de psicológico, porque obviamente iban 3-1, aí tiñan a posibilidade de separarse no marcador Yufei Ren, pero agora está todo igual. E ao saque a chinesa, pero Zillén Valleva que ten unha verdadeira arma no resto, capaz de facer restos directos. A min si me din cando rompeu o saque co 5-3 que íbamos a estar nun tiebreak, non mo creo. Nun tiebreak igualado. Non mo creo. Exactamente, mal del comentarista, pero viñamos dicindo que era unha superioridade case que aplastante, dicindo que só tiña que subir unha marcha para levarse o set, e mira, 3-3 nun tiebreak, E servicio para a China. Out. 4-3. 4-3. Que inoportuno, ¿no? Red. Por parte da Kazaka, que intentou aí xogarse ese resto outra vez, bo saque tamén, pero tampouco é unha cousa. Non foi un saque sideral tampouco. Tampouco, exacto. En embargantes resto impreciso, ansioso casi, fora. Outra lambendo a rede. Wow. Guau. Vaya ajustes que fai aí, que 4 iguales. te mira aí sen rematar o golpe. Esa característica terminación casi que de Nadal. Pois vai ser final de moeda ao aire, finalmente. Vamos a ver quen está máis tranquila nestes últimos 3 ou 4 puntos que nos restan. Vai ser con segundo de Zillén Valleva. Pois colleu a iniciativa ahora Yufei Ren, facendo. Penso que colleu de sorpresa neste punto a esa iniciativa que quiso coller a China antes de deixarlle reaccionar a Kazaja. Estivo moi ben elexido o momento. Vai por delante no tiebreak e co seu saque. Co seu saque. Necesita un break, un mini break agora no tiebreak a Kazaja. Uy, qué bueno. 6-4. Qué oportuno ese saque casi directo y vai ter bola de set. Neste caso Yufei Ren. Contra todo pronóstico, que complicado o tenis, Sí, sí. 6-4, bola de set. Escoitamos aí unha especie de grito da xente en plan, ui, como querendo. Bueno, pois segunda bola de set e ollo, porque esta sí que é psicológica
porque eu creo que se cae do lado da cazaca cambia todo, absolutamente, en cuestión de segundos. Con saque con segundo, este nunha situación de quizáis un pouco primeiro segundo, non sei eu. Madre mía, xógase. Iguales. 6-all. É un agora- problema que ben se ve desde fora, pero un problema de elección. Antes decíamos, quizáis co segundo saque, ás veces pensas que é máis fácil restar esa bola. E claro, non tes a inercia da velocidade do outro, suele ser un saque máis liftado. Meter un saque directo aí é complicado. E mira, como se pon isto, con 2 bolas de set. E isto cambiou. Isto cambiou porque agora é a China que vai traballar mentalmente a posibilidade de conquerir o primeiro set con 2 bolas, unha delas co seu servicio, e agora poden entrar as dudas. Vamos a ver si non se deixa levar por eses pensamientos negativos, pero vamos, escenario de máxima igualdade de novo, 6-6, contra todo pronóstico, estamos nos derradeiros instantes do primeiro set, 6-6, servicio Ciben Vallega. Bueno, pois todo por decidir. Vamos a ver que pasa. Fault. Outra vez con segundos. Out. Que outra mostra aí desa pequena superioridade que decíamos, a marchiña arriba que volve a relucir, eh? Sí, cando se mete dentro e abre a pista é realmente unha xogadora determinante, claramente. Vamos a ver agora porque o set Ball cambiou de bando. Sí, bola de set para Ciben Vallega ao resto, ademais. Vai ser con segundo. Mira a posición, Métese fai dentro, un amago, métese dentro da pista para meterlle un pouco de presión. pero volve atrás, eh? Sí, Moi sí, sí, inteligente este movimento. Sí. Magnífico. Bueno. Ciben Vallega. Con moitas, non moitísimas máis dificultades das previstas, pero finalmente conqueriu esa vitoria parcial no primeiro set. É un resumo, Gonzalo, a verdade, esa superioridade que claro, con 5-3 era moi fácil decirlo, logo empezamos a dubidar tamén un pouco porque nos fixo dubidar. No, pero sobre todo porque nese momento Sí. o tenis marcaba esa superioridade que reflexaba o marcador, pero a concatenación de xogos despois da China foi realmente sorpresiva e bueno, deulle moi ben a volta ao marcador. Volveu a salir esa marchiña arriba con estes, primeiro levantando 2 bolas de set e segundo facendo estes 2 golpes espectaculares. Entón, nada, vamos a aproveitar este intercambio de set para despedir a Gonzalo. Moitas gracias por pasarte por aquí. Un ano máis. Moitísimas gracias a vos, como todos os anos, encantado de comentar para vos e para todos os nosos espectadores no canal da Federación en YouTube e no canal do torneo. Por lo tanto, moitísimas gracias a vos e felicidades pola vosa cobertura excelente deste torneo. Moitísimas grazas. Bueno, pois vamos a refrescar un poquinho a garganta. Imos aquí a alternar comentaristas estrella, pero de momento deixamos con un poquinho de musiquiña porque eu tamén teño que beber, que non estou na pista aí pasando calor, pero tamén vou beber un pouco. Así que
Silencio, por favor. Gracias. Segundo set, servicio REN. Bueno, pues ya estamos aquí de nuevo. En este caso, cambiando de voz alternativa que nos deixa Gonzalo e incorporamos a Yago solo, mira, Yago González. Bueno, Yago para los Está amigos. ben, Iago, me coñeceme todo o mundo, non hai problema. Yago comentarios, pero tamén Yago Clínica Hábitos. Ese. Fixo do torneo. Este sí que estaba en posto. Pablo Cacheda de narración, perfecto. Mira, a ver, que pasou neste primeiro set? Un set rarísimo, non? Que comentachedes antes? Porque Bueno, en 5-3 comentamos a superioridade de Cillén Valleva. De repente, bueno, deuse ya ela por levarnos a contraria en canto a que eu creo que non se relaxou, pero eu creo que teña unha marchiña máis, ten un pouquiño máis de tenis en xeral que todo o cuadro, na miña opinión. Pero claro, se lle chega, pois non o saca. E ao final tivo que sacalo. Primeiro para remontar ese 5-3, logo para ir ao tiebreak, e no tiebreak para levantar dúas bolas de partido e con dúas máis levarse o set, non? É que non sei ata que punto é que vai sobrada ou non, porque é moito riscar, non? O que fixo no primeiro set. Pero bueno, non Sí, sei. pero logo ten un arma no resto, non? Remete moitísimos restos directos, sobre todo con primeiros máis que con Sí. segundos. Sí, sí. E logo creo que nesas situacións un pouco de risco, pois Yufei ten que estar como a tope, ten que estar un pouco en buscar bolas máis largas, peloteos máis longos que non en contra, porque que Sonia Cillén Valleva cando quere remata o punto dun palazo, non? Sí, non sei. A min dá a sensación de que xoga camiñando, non está facendo nada así especial, está gañando os partidos en todo o torneo. Non sei, algo un pouco raro. Neste nivel, claro. Curioso porque son dúas xogadoras de 20 anos. Antes decíamos que eu pensaba que a China era maior, 40-15. sobre todo polo seu ranking, ¿no? Que estaba de cabeza de serie número 8, pero eu vexo como máis en progresión ascendente a Cillén Valleva, ¿no? Sí, hombre, está claro. Estaba
non sei que ranking tiña, 450, penso, pero que agora me imagino que saerá despois de Ourense isto, mellorará moito o seu ranking, entendo. A ver que fan, non sei. Eu penso que neste segundo set 40-30. vai ser un pouco parecido ao primeiro. Sonia vai estar aí a remolque todo o rato, cando queira e lle apeteza pegar a 2 paus e pa diante. Curioso como cambia estas finais. O ano pasado víamos unha final de moitísimo intercambio de Sí. peloteos longos. E levamos vendo un torneo de agresividade, de 4 ou 5 bolas. Pero creo que condicionada, non? Porque Cillemballeva leva kilos e kilos de partidos en riba. Claro. Eu creo que ten que, bueno, que non é unha elección, non? Estaría cómoda facendo peloteos máis longos, pero neste momento xa non toca, non? Eu non o sei porque non a coñezo, evidentemente, pero a min dá a sensación de que está moi cansa, de que non se move rápido de pernas, non sei, dame a sensación, cuidado, non o sei. Bueno, Iago, a ver se animamos un pouco o chat, que está moi calado. Simplemente dubidaron aí unha bola nun momento dado. Creo que xa nos reclaman como ollo de halcón casi. Pero Como miraches vos? é unha bola dudosa e aparte nun momento determinante. Creo que hubo unha especie de corrección de árbitro, non sei se derivada dunha decisión do línea, pero foi un momento importante porque o Feirren estaba nun momento ascendente. Creo que foi un 5-3, se non me equivoco, no xogo do 4-3, non? Sí. 15-0. A min pareceme que Estila. acertou o Silla. Pareceme que o Silla Foi unha corrección do Silla. corregiu, Uh -huh. porque o línea cantou mala e o Silla corregiu. Pero claro, non sei ata que punto o correxir interferiu o canto do línea no golpe da xogadora, non o sei. Non estaba tampouco mirando dende preto. 30. Bueno. Pero son humanos, equivócanse todos como nos equivocamos todos nós. É curioso porque ahora sí que, bueno, no resto Cillemballeva está moi cómoda, pero eu creo que ten que mostrar un pouco máis de superioridade no saque, non? Está errando moitísimos primeiros e creo que se ten que meter en pista, porque cando se mete en pista de arriba para baixo non o golpe é moi bo. Non, e sobre todo se non quere que se lle alonga o partido moito, porque eu sigo pensando que se lle alonga o partido, a favorita clara é a China, é Yufei. Porque eu anoto cansa, pero que despois o mellor non, pero chama moita atención os golpes tan curtiños que fai a China e o saque incluso, que tira a bola moi baixiña, é peculiar o seu xogo. Outra vez axustes pouco finos de Cillemballeva. Sí, pero porque lle vale tirar de brazo. Aí nesa xogada mirábamos que non se apartou de todo, de pés, tirou co brazo e pouco máis. Entón, bueno, pues, é moi difícil así, nestes niveis. Molaría moitísimo que no chat a xente dixera se van chegar o terceiro set ou non. A ver se a xente se molla. Vimos aí un comentario de Sergio Pazos preguntando se foi out, non? Eso xa o comentaxe. Era de antes, sí. Foi na bola máis... Fíxate agora, a superioridade que estaba tendo de outra vez con axustes pouco finos e 2-0 para Feirren. Pero deixase ir, é que é moi curioso, non? Moi curioso. E po espectador, sinto moito dicilo, pero é lamentable, porque non... E comentábamos agora, estábamos comentando todos aquí que son dúas xogadoras que non transmiten moito, non? Que non se alegran se gañan o set, que non protestan cando fallan bolas, que son moi planas, que está moi ben, como ten que ser, pero faltalle chicha, non? O encontro.
De feito, onte víamos o partido da pequena das Georgie, que era unha xogadora temperamental. Escoitábamos, Sí. daba a sensación de que te enterabas do resultado do partido polos Sí. berros, non? E de Sí, repente que- empezou a xente a deixar de berrar e decías, isto está sendo pacilla en Balleva, seguro. Tal cual, sí, sí. Estábamos nos a falar aí, elas estaban xogando detrás, sen saber, sen poder mirar, sabíamos como iban. Mm. Sí. E cando nos dimos conta, efectivamente, 6-3 de Cilla en Balleva, non? Que é Sí. o que suele pasar ás veces. Increíble, é que sorprendeume moitísimo o torneo desta chica. E se hoxe ao final gaña, non, que non o sabemos, pero se ao final gaña é curioso. Vamos, 0-30. Que Love é 13. increíble porque leva, eu dicía esta semana que a Yufei xogaba moito a pasar bolas e tal, e que hoxe non vimos ningún rally de máis de 4 pelotas. É increíble. A leva ao seu terreo e non hai maneira de baixala de aí. Quince 30. 15-30. Bueno, non sei se estaremos ante... A ver, No, pero tú máis longo, non? sí. Uf, Anotamos highlight o... anotamos, sí, non? 15-40. Decía que estábamos ante unha nova situación de marchita arriba de Cilla en Balleva, e creo que non me equivoco, non? Non, é que iso, é que parece que eso se activa cando ten o perigo de perder. Let. First set. Juegos Vamos. Valle. En la línea. Madre mía. Ren gana por 2. Bueno, pois a ver se vai desta. Sí que é verdade o que dicías de el espectador, non? É como a, Sí. quizáis non é unha... Bueno, non imos desprestigiar a final, pero se cada No, non é no. a mellor final que vimos nestas pistas, non? Bueno, o sea, ao final son fórmulas de xogar, Sí, sí. o sea, se xogas a 2 tiros, pois che vai ben e gañas, pois perfecto, non? É o que hai, está ben, é outro tenis, tampouco... Ás veces tamén podes facer monótono cando hai peloteos moi longos, o ano pasado, como dicías ti, que tanto Carol como ai, como se chama a checa? Balmanova. Eso. Vendula. Uh-huh. Facían rallies moi longos e tal, e bueno, pois o mellor a alguén se lle facía tamén máis aburrido polo tema de que non había moitos winners e tal. Bueno, pois este ano pois estamos mirando todo tiros a línea ou fora da línea. Depende de como saia, pois gaña ou non. Bueno, onte falábamos no programa, non imos a falar do que falamos, porque o que queira teno online, un programa moi entretenido, sobre todo para cafeteros do tenis, pero a verdade é que estiven chequeando por riba e faláronse cousas, pero apetéceme falar un pouco do aspecto físico, porque onte falábamos que en xeral no torneo tamén víamos pois un tipo de tratamento físico diferente, imos a decir, non? No caso das xogadoras, pero imos falar destas dúas. Que opinas a nivel tamén un pouco muscular, físico, / fisio destas dúas xogadoras en concreto? Pois mira, non podo opinar nada porque non as tratei en toda a semana. Bueno, eso es bueno ou es mal? Son dúas, bueno, normalmente significa que non teñen ninguna dor así. Bueno, é que unha delas non sei cal trae o seu propio fisio.
fisio barra preparador físico, que non, creo que non é fisio, pero bueno, da Cille igual, Valleva. a titulitis non danos igual aquí, non? Entón, bueno, pois pero si non as mirei a ninguna das dúas, ou seja que é raro porque, por exemplo, Cime Valleva ven de xogar en Ourense e gañar, entón ao final pois leva bastantes días xogando tenis. É raro que non viñera nin que sexa a soltar, sabes? Bueno, ela o fai da súa maneira, vaille ben, polo que se mira, pois está ben. En cualquier caso, sí que Cille Valleva se unha constitución tenista, non? Tamén hai un pouquiño máis de altura, tamén Sí, non vou ser prejuicioso do tenis pois cara máis leste, vamos a decir, pero igual que, bueno, falamos moito nos últimos anos do tenis checo pola cantidad de xogadoras que están vindo e por vir, non? Porque, bueno, eu conto unhas cuantas, xa empezando por Balman Nova, pero tamén ollo a Sir Maskova dentro duns anos que van a estar aí. Bueno, a propia Renata Hanrichova tamén, que ao final deixou un pouco, creo que se lesionou, pero tamén eran, bueno, o tenis checo espectacular, pero sempre temos a ou rusas, bielorrusas ou neste caso Kazajistán tamén, non é o mesmo, pero parecido, non? teñen ese estilo tamén un pouco que... Bueno, ao final tamén depende moito de onde veñas, pois o teu estilo será un ou outro, iso está claro. Iguales. Pero sí que é verdad que, falando do tenis checo, que eu veía que nas checas sí que hai esa solidez un pouquiño máis de bola dentro alta. Sí? Aquí un pouquiño máis agresivo, non sei, o mellor colle algún checo no chat e dime, mira, non tienes ni idea, pero... Non, eu que miro nas checas que hai no circuito xa profesional, son xogadoras moito de pegar paus, non? Sí. Pero non sei, eu non sei moito desto, non sigo moito a actualidade do tenis, Pois serán as do futuro, que ao final eu como fago tanto junior, ao final Claro. solo falo do que vas a dentro de 6 anos, Bueno, sabes? pero eso está ben, carai. Bueno, Cille Valleva. Bueno, mira, é Los que juegos iguales. non fixo absolutamente nada neste xogo e Sí. gañou. Señoras y señores, por favor, apaguen o silencio los teléfonos móviles. Gracias. Lévanos un pouco a falar tamén de outras cousas por iso, porque, bueno, o ritmo pois é o que é 2-2 isto, eu creo que é un punto de inflexión, Iago, porque se algo tiña que facer era distanciarse no marcador, eu creo que xa unha vez non está distanciada, a pouco que aprete Sonia. Sí, ademais, deixándolle claro, non, que cando quere, lle gaña. Que non depende nada de Rei, que depende máis de... E despois, por exemplo, este último punto que acabamos de ver, non? Sí, evidentemente está moi ben, é un punto moi bo. Pero ao final estás a xogar ao mesmo que xoga... o sea, estás xogando o que quere xogar Sonia, non? Que a 3 tiros, vale, gañas en 3 tiros, perfecto. Pero ao final non é o teu tenis. Eu penso que se equivoca un pouco a chinesa, non debería de intentar máis intercambios longos, máis subirlle a bola, máis cambiarlle direccións. Está xogando o que quere, mira. Está xogando o que quere Sonia, e despois tengo ese saque tan flouxiño que claro, Sonia está comodísima. Bueno, xa non son capaz de contar a cantidad de restos directos que leva a Cille Valleva, É unha pasada. Out. 30-15. 30-15. Cando lle abre o saque ao revés no lado da ventaxa, estás jodido. Perdón. É seguro que lle cae un winner de resto. Sorprendíame na posición da dereita, que Sonia resta abertísima, está Sí. prácticamente no pasillo, como confiando moitísimo no revés, non? A veces incluso lle xogou algunha mala pasada porque sacándolle un pouco ao cuerpo é complicado quitarse de revés aí, non? Cambiar a dirección da bola. Sí. Sí, pero ela penso que ten moita máis confianza no seu revés. Inda que ten unha boísima derecha, pero
penso que ten moita máis confianza no revés, e por iso apártase completamente. E ademais xa non é con restos directos, fíxate nesta última que simplemente restando forte ao medio xa é suficiente para que botar para atrás de novo a Joe Ferren, non? E ter a dominancia do punto, é que domina dende a primeira bola. Mira, esta bola, non? O resto ao medio. Sí, pero aquí xa lle colleu a ventaxa do punto. 30, 40. Cunha bola forte ao medio 30, 40. xa lle resta toda esa iniciativa. Non é capaz de levantar, come la bola. Estamos vendo demasiadas veces repetida esa bola como para non cambiar algo, non? Claro, é que a min, non sei, dame a sensación de pasividade por parte de Ren, non? Que dis, jolín, pero se che está a facer sempre o mesmo, cámbialle, falle un ángulo, falle unha cortada, falle algo diferente. Pero bueno, claro, non sei se o terá no repertorio. Dende aquí é moi fácil. Iguales. Pero ves, este punto está moi ben, sí, é moi chulo e gañou o punto, pero é que é o que quere Sonia, o sea, é tal cual o que quere E dá a Sonia. impresión de que Sonia non vai, vamos a decir entre comillas, porque non quere. Tal cual, é que é iso, é Está que a 1,5 metro, a sabes? min dá a sensación de que non vai porque non lle fai falta. Sí, sí, totalmente. Partido moi curioso que estamos vendo. Partido raro, sí, e torneo xeral raro de Sonia. Eu mirei todos os días. Ventaja. Como miraba por riba, sí, porque durante a semana non teño tempo de mirar os partidos enteiros, entón miraba a mellor 5 minutos que podía e tal. E dicía, bueno, esta rapaza hoxe perde. E non, e gañaba. Bueno, ao día seguinte, non, esta rapaza hoxe perde. E ao final, mira, está na final, Sí, sí. é un set arriba. Non sei, curioso. Ojalá sexa porque ten máis nivel que os demais e o ano que ven a miremos en torneos máis importantes. E podíamos dicir que estivo aquí en Vigo. Iguales. Bueno, a semana pasada entrevistámosla un par de veces en Ourense polo reportaxe dali. E xa nos dicía que estaba cansada porque leva moitos partidos, pois mételle 10 partidos máis, non? Claro. Eu creo que o factor cansancio no seu caso está sendo clave, non? Non sei que fará a semana que ven, sabedes? Non vos lo dixo, non vos lo comentaron. Pot. Non sei se vai xogar, se vai quedar en casa, non sei. Ventaja. Sí que nos decía, por certo, que quería meterse prontiño no top 100, que era un dos seus objetivos. Bueno, a seguir pasiño a pasiño para poder xogar Grand Slams, que ao final este paso eu creo que está un pouco a antesala para poder empezar a plantexarse entrar nun cuadro, non? Hai unha lenda urbana aí que di que unha vez entras en Grand Slam por primeira vez, pois máis ou menos tes para uns aniños polo menos para poder intentar pasar unha ronda, pero para que xa esteas polo menos nas previas dos Grand Slams. Sí, e colles a experiencia de xogar, estás xa é outro rollo. Onte o pensaba, eu estaba mirando un partido de rapazas de Cincinnati, pode ser. Daba... Moita peor calidade de imaxe que isto. Pois aunque digas así medio en broma, pois sí, é bastante menos calidade. Non, pero eu pensaba, non, que non son que algunha non é moito mellor que as que están xogando aquí, ou sea, digo, non lle miro tanta diferencia. O que pasa é que unha vez custa entrar nesa dinámica, non? Pero unha vez entras, penso que é máis fácil manterse, non? Máis fácil dentro do difícil que é, Estamos cansados de falar de casos, non? Pero é un pasiño, non? Falamos xa moitas veces de que a propia Jessica Bouzas no 2022 perdeu en cuartos nun torneo que ademais era de menos categoría que este, que era un 25. En Ourense fixo semis, non? Nun 25 daquelas tamén, en cuestión de 1-2 anos. Sí. Un pasiño para diante, pasar creo que foron 2 rondas nun Grand Slam ou meterse dunha previa.
E non digo que xa estea feito, non? Porque logo hai casos como de Marina Basols, non? Que despois de ter xogado ali, pois tamén ten que volver aquí para recuperar un ranking como o ano pasado e volver a meterse en Grand Slams. Entón, Sí, hombre. é curioso porque aquí sempre hai xogadoras moi xóvenes con moitísimas aspiracións, xogadoras veteranas que volven para recuperar ranking, xente que prepara US Open porque dos poucos torneos en Europa que hai de pista dura antes de US Open. Bueno, perfiles tan distintos Sí, que sorprende, non? un mundo moi complicado, porque que vivan 100 persoas en todo o mundo do tenis é unha pasada. Se pensamos no fútbol, por exemplo, hai cantos hai xogadores en primeira división, xa hai moitos máis de 100. Grupo moi selecto. Moi selecto. Mira, este é o primeiro punto que me dá a sensación que é o que tería que facer Ren todo o rato. Porque moveu unha de lado a lado, fixo a correr. Se a mantén así todo o partido, non aguanta. Digo cheu que non, é imposible que aguante con de físico. Tamén corta a hemorragia moi rápido, Sony, Claro. Non quere saber nada. Claro. Mira. Escoitamos un... Sí. Como na grada, hombre, algo distinto. Correcto. Sonó, verdad? Correcto. Pero é que verdade, ou seja, por lo menos algo diferente. Pero eu xa che digo que a Sonia non lle ven ben este cambio que fixo ela en vez de facelo Ren, e eu penso que non lle ven ben. E agora, mira, está xogando diferente agora. Isto é o que ten que facer o abanico todo o rato. Xogarlle bola profunda, que a outra non teña bolas para pegar dende a primeira parte da pista, non? Bueno, se escoita de sonido de fondo, estamos aquí metidos na casetilla. De vez en cando enchese máis de xente para buscar un poquinho de sombra. É porque tamén hai xente que está xogando ao mesmo tempo o torneo de Vigo, no mesmo clube, entón pois van chegando xogadores que tamén remataron os seus partidos. Pero bolón, insisto que isto é o que ten que facer Ren. Que sexan puntos máis de 5 bolas, porque sexan puntos nos que Sonia, vale, ten que facer un winner para gañar, está ben, pero que lle exixa ter que moverse, non que... Non? A ver, eu penso que se consigue facer isto, penso que ten chances no partido. Penso que vai ter oportunidades, senón é imposible. Que exceso de confianza unha vez máis, querendo entrar pola vía rápida. Non, pero eu penso que é o que xoga, sabes? O sea, ela está cómoda, ten moita tolerancia ao erro. Porque sabe que a alternativa é correr, non está para iso. Sí. Bueno, falamos moito de Sonia, pero Yufei tampouco é que este hoxe facendo un despliegue físico increíble. Un día de moito calor tamén. Esta semana foi unha semana complicada po tenis, porque fixo moito calor, moita humidade. Iso po corpo é moi cansado. Outra vez polémica. Sí. Hai xente que lle vai a dar atrás para o YouTube, creo, Sí. Dende aquí eu non podría dicir, a sacar o frame. Pouco foi unha queixa moi airada, ela sabía que... Non. Porque dai un pouco igual, ela vai o que vai, mentres non haxa ritmo, ela está contenta. De feito, nin para moito entre punto e punto, nin sequera para descansar.
Out. El juego Guillén va a llevar. Nada, non, que va. Non é capaz de Guillén reaccionar. gana por 4 juegos a 2. Con este que va, creo que Iago nos está diciendo que no hay partido, que se acabó. Correcto. A min dá má sensación. Non é que non haxa partido, é que depende todo de Sonia. E cando depende algo de ti, pois normalmente fas o que queres, non o que non queres. Bueno, pois aproveitaban aí para secarse neste 4-2, non é cambio, pero vai sacar agora Yufei nunha, para min, das últimas oportunidades de engancharse ao partido. Lo digo abiertamente. Non, home, está claro. Se non gaña agora está complicado. Bof, que autoridade tamén aí. Nada, moi fácil, moi fácil. Autoridade terceira, semi-volea, volea pegada, volea liftada. ¿Cuál es tu término para eso? Non sei, volea de longo percorrido, non? Esa es nueva. Esa nova, sí. Volea, Pois volea de longo percorrido. sí, non? Diría que rescatar os streamings, sempre temos debate. Pero semi-volea existe para ti, ¿no? Semivolea, non? Non Non, o en escoitara serio? nunca, non? Pero tienes unha xeración como a miña. Sí. A min entrenaron meses semi-volea. Sí. Sí, sí. Ostras, pois non o teño escoitado, non? O de semivolea. Joder. Sempre me encontro con algo con este. Se no mercantil de Pontevedra éramos especiales ou se... Home, Eu non creo sei. que eso era máis de Sanxenxo. A min dixeronme tamén que en Sanxenxo entrenaban semi-volea. Sí. É que ti ese golpe non o tes, Iago. Claro, é que non chego nunca. Es todo fondo de pista. A min este partido gústame moito porque sírveme para que cando alguén me di métese comigo como eu xogo, que son un tío que non pasa moita bola e tal. Pois mira, podo dicir que Sonia... Son referentes. Claro, podo dicir que Sonia gañou un 75 e está a piques de gañar un 25, un 35, perdón. Ti tranquilo que o tenis vai hacia aí, ou seja que o tenis de pasar bola xa está quedando atrás. A verdade é que curioso como está cambiando, eh? Sí, pero bueno, hai ferramentas millores tamén, non? Sí, hai momentos de alternancia, non? É o que está demostrando pues, o tenis, Perdón. o que está demostrando o tenis de ahora de pues, dos referentes máximos como poidan ser Sinner e Alcaraz, non? Que son capaces de mesturar as dúas cousas, pero Sí, xogando todo baixísimo, non? sí. O que pasa que, claro, que para que vas a xogar a outra cousa se outro pode che dominar dende aí. Juego break. Bueno, ben, Cambio de pelotas, ball change. o primeiro paso Guillén está. gana por 4 juegos a 3. Pero tamén de novo derivado dunha desconexión salvaxe. Non, sí, é que é brutal. É que todo por culpa de... todo o que pasa é por culpa de Sonia. Todo. Sí, decide ela para ben e para mal, non? Mira, teño aí dous excompañeros de clube que saen na cámara. E o meu capi, mira. Este plano era para ti, non Y importa o que pase en primeiro término. No. importa o segundo. A min... Ahora, Pois falamos dos cambios do tenis, pero a mí dá a impresión de que, bueno, o tenis femenino sempre foi un tenis moi agresivo, tamén moitos ¿no? altibaixos de nos resultados, marcadores extraños, pero bueno, claro, ahora cos referentes, igual que falamos dos masculinos, os referentes femeninos que hai, eu creo que tamén, por exemplo, unha xogadora como Mirra Andreeva, que xa cando xogou aquí con 14 anos, dixemos que era unha pasabolas bestial, ¿no? Como foi capaz de adaptar ese pasar bola ao circuito profesional, seguindo pois precisamente o contrario ao masculino, ¿no? De que estiveramos acostumbrados a sabalencas pegando palos, etcétera, a unha Mirra Andreeva que mete máis bola que tendo demais bolas agresivas tamén, pero foi capaz de reconvertir ese tenis sólido nun tenis eficaz no circuito femenino. Bueno, hai que dicir, eu recordo a Mirra Andreeva aquí no torneo junior que gañou aquí, non? Vivo fai no 2022. Fai 5 anos ou 4, non? 2022. 2022. E de repente, como medrou de corpo, aí houve un traballo grande, detrás diso. Iso non só é xenética, Aí houve un traballo potente no... Eu recordo a Nai que viña coa Nai solo tirándolle bolas coa man para quentarlle o resto.
Que é unha sí? cousa espectacular. A imaxe que é unha pena que non a teña grabada porque estaba xusto ao lado de nós, eu dicindo, ostra, pero isto... E a mai miramos como é aí miramos como é a genética, porque son moi parecidas de cara. E Mirra era así de pequeniña como cando viu aquí, así moi delgadiña, moi e agora como medrou. E a nai así unha muller tamén moi cativa, moi pequeniña. Curioso o caso de Mirra, dos que efectivamente sale un cada moitísimo tempo, un verdadeiro prodixio que eu creo que cando empece a gañar non vai parar de gañar, pero bueno, a cabeza tamén hai que traballala, a veces aí Bueno, e non é tan fácil, sí. Gañar non é tan fácil. Pero bueno, foi un dos casos máis salientables, porque ao final Ternon Junior e xa se lle veía algo distinto. Obviamente, Sí. sempre somos expertos en ver algo distinto en todo o mundo, pero no seu caso era precisamente por ser unha tía solidísima, ¿no? Eu vou recoñecer que non sei quen foi, non sei, penso que non foi falando con vos, pero preguntábanme, non, se eu miraba que esa rapaza poidera chegar, eu dicía, imposible, porque parecíame moi pequeniña, non? E mira, equivoqueime ben, Tivo Castro do Mundo, non? Ou algo así, unha barbaridade. 7 seguro, pero ahora non sei de que está, pero 7, bueno, unha pasada tamén. Bueno, a ver, hai reacción ou non hai reacción? Cálame a boca Yufei ou non? a ver, público no chat ou de Kazajistán tamén nos valen, se hai xente por aí que seguro que entenden perfectamente o galego. Home, en Kazajistán, sí, é o segundo idioma do país. Volve a ser unha situación como 5-3, non? Vímolo feito e de repente 4-3, 15-40. Sí. Sen nada que Mira, comentar e mira. con a doble falta, non? Mira. Doble falta, 4-4. Por certo, o outro día vou dicir un dato random así de por non sei por qué, pero mirei que Kazajistán era o país máis grande do mundo sen saída ao mar. Ajá. Pareceu moi curioso, porque non sabía que era tan grande. E de feito, miramos esta semana aquí ao entrenador de Sonia. Son fisionomías completamente diferentes. Me imagino que fala moito da mistura de culturas que teñen ali, porque non sabía, pero é un país enorme. Sí, todos podemos considerar pequeno o que non coñecemos. Claro. Son a Kazajistán, son a país pequeno, non? Sí, non sei por qué, pero sí, pero non. 15 iguales. Que axustada, de todos modos, facía falta. Sí, non lle facía falta para nada, pero ela non está tranquila se non tira a línea. Bueno, este momento é importante porque pode pasar o de antes, obligando a meterlle minutos ao partido, cousa que insistimos en que non creo que lle compense a Sonia Tillimbayeva. 30. Volvemos a ver unha Sonia moi agresiva no resto agora. Sí, porque ela sabe que ten que apretar, porque é o que dicimos, se por casualidade se equivoca e vais ao terceiro set, pódese meter nun papelón. Aunque tampouco vemos que Yufei Ren esté sobrada de enerxía, vamos dicir. Perfecto, outro resto ao medio da pista, sen baixar un nada as pernas, suficiente para que o punto non se alongue máis, non? Sí. Un déjà vu constante. Sí, totalmente. Parece que Yufei colle visos de remontar e de repente 3 bolas a línea. Mira. Juego Tillimbayeva. É que parece que canto máis forte lle saca sobre o revés, máis fácil fai o resto. E ademais con resto de novo, non? Sí. Resto Ahora- profundo. Iago, pronóstico, que non apuesta. Va deste ou non? Eu penso que sí, que ten que mirar que lle queda moi pouco
ten que apretar e gañar o partido neste xogo, porque é que antes xogou con fuego no primeiro set. Se lle sai mal, pódese meter nun problema. E home, xa de estar aquí, apretar un xogo máis non creo que lle custe moito. A ver que pasa. Imagino que seguirá na mesma liña, tirando paus, asustando as líneas e intentando que a outra non colla ritmo. O sea que apostamos por intentos de primeiro continuos. Sí. Pois eu mira ti por onde que son, sabes, por veces que estive aquí comigo que son moi fan dos primeiros segundos, no sentido de preparar un pouquiño esa, bueno, saque sobre o revés, boliña máis alta. Pero claro, aquí estamos vendo tantos restos directos que o pau directo. Ás veces compensache cun primeiro, é que é unha cousa, non? Sí, sí. Tamén é certo que sempre buscas un ace, obviamente, non? Pero vamos a ver que fai Yu Feiren, porque realmente agora eu creo que Cillian Valleva vais a xogar todo primeiro. Seguro. Pois mira, me cayó un pouco, porque iba con un poquito de kick, ¿no? Bueno, pero sí. Eso era buscando a T claramente, buscando que non devolvese el resto. Quixe no ver eu entón, ¿no? Bueno, non sei. Mira, isto que tiña que facer en todo partido, Rei. Claro, é que é o punto que ten que facer, é que non lle desmontas a táctica. E ademais vímoslo nun par de ocasións, boliña alta sobre o revés de Cillian Valleva incómoda. Sí, e ten que apartarse, non ten pés para apartarse. Porque estou seguro de que sabe facer esa bola, pero non. Mira, outra vez buscando saque directo, E por iso me gustan os primeiros segundos. Para tamén vaya segundo, Claro, é que aquí sí que era un segundo con moito kick, moi alto. A chinesa penso que se esperaba a bola no revés, non lle dá tempo de todo a apartarse. Cando lle deixas unha bola no medio a Sonia, xa sabes o que vai pasar. E veremos a ver se non fai algunha doble neste xogo. Hola. Uy, el bien del comentarista. Oráculo. Sí, sí. É que estaba mirando, Esta te la sacas para el Insta, Sí, é que estaba mirando, dicen, uff. Ahora cando tes que decir que sabes moitísimo de tenis, que viches moitos partidos. Non é verdade. 30 iguales. Es que vaya palos a la línea del fondo e unha cousa. Non sei, se gaña o partido, non sei como, creo que non lle vou decir porque non sei decirlo seguramente en inglés, pero decir lo de la marchita más. Cando necesitabas, notábase que lle metías unha marchiña máis. A ver como decimos eso en inglés. Sí, non sabría decir, tío. Ollo. Uy, qué bueno. Boa bola. Remontada, cuidado. E que aparte mira que cerca o tiña e agora de la nada pode ponerse 5-5 esto. Claro, é que... A ver que pasa con este segundo. A ver que fai. Mira. Wow, como acaba de cambiar. 5 juegos iguales. Sí, pero é que... É un pouco raro. Pensas realmente que non cambiou nada. Eu penso que non cambiou nada. Eu penso que le van xogando o mesmo todo o partido. No, o mellor tamén é que lles pode a presión, ollo, que jolín, que non é fácil, que estamos aquí a dicir así tan alegremente, pero o mellor tamén é que lles pode a presión, non só é físico, nin... Non o sei. Porque no primeiro set 5-3 é perder, é raro. Paul, 0-15. Que non hai maneira, ninguna quere tomar a determinación de gañar, é increíble. Unha de cal e unha de area que suele decirse, pero todas de la buena e de la mala. Cando chegan as dúas de golpe. Dalle iniciativa unha a outra, verdad? Sí, é como que se abren a porta unha a outra todo o rato.
¡Qué puntazo! Por fin, un bo punto. Este lo anotamos. Este anota ahí en los highlights, por favor. 15-0. Eu nestes intres vou vos confesar que estou tenso porque teño que xogar eu un partido e se vai ao terceiro set o meu rival vaime a odiar bastante. Claro, porque tes as túas funcións aquí. Claro, non podo xogar sen... Estou comentando, pero se teño que sair á pista, teño que abandonar. Fácil. Uf. 15-3. Llegan a iniciativa moi fácil, isto é mérito de Sonia, non é de mérito de Ren. Porque ao final estaba aí medio escorada e en canto puido tirou un revés cruzado. Cambiando direccións moi fácil, non? Sí. Como de muñeca a Sí, veces sí. sin axuste de pernas. Cambiando a dirección da raqueta simplemente ás veces. First service. Moi curioso como cambias direccións, a veces solamente orientando, non? Sí. Pero eu penso, é que claro, non sei, non, insisto que non a coñezo, non me mirei xogar nunca máis, pero eu penso que é máis porque non se move tanto de pés, non? Que tira moito de man. Pero fíxate que axusta moitísimo solamente poñendo a pala, Sí, sí, é ou a increíble. pala, así, a raqueta. Se me Foise dio plumero chai, aí, se me dio foise plumero. Fuera. Me retiro, deixo 7 comentaristas. Deixar a unha persona que saiba de tenis. Non, é compatible, home, é compatible. Compatible. Compatible 100%. Canto se lle chamou raqueta ás palas no seu Hombre, día. home, Pois claro. agora ao contrario tamén vale. Tamén vale, correcto. Bueno, pois bola de break. Que sustiña pasou. Out del juego. Sigue Malleva. Bueno, enésima oportunidade para cerrar o set. Gana por 6. Que yo fui reindo detrás da bola, mira que gestos, que actitude corporal, ¿no? Como indo detrás cando a outra apreta, Sí, non ten nada que facer, ¿no? Ten que traballar moitísimo, está está por riba, non vamos a falar, claro. polo menos neste torneo sí. Dende logo que sí. Acordaste É curioso porque, joder, gañando solo 2 15.000, de repente pegar un salto tan grande, ¿no? Gañando un 75 e un... bueno, esperemos, non sei se vai pasar ou non, pero polo menos se gaña aquí 35, xa faría final. Ter eses resultados despois de solo ter gañado 15.000 é unha cousa que di Sí. moito do estado de forma dela, non? Claro, claramente ten un pico de forma alto, claro, neste momento. Está en su prime, que dicen, Está en su prime. que dicen os jóvenes. No seu momento álgido, non? Que tamén temos a palabra en español e non o utilizamos. Español galego, perdón. Hai que buscar aí unha palabra galega boa para decir eso. Seguro que hai. Sí, sí. Bueno, a ver, que? Vai cerrar ou non? Hai que sacar os cortes da emisión dicindo, veña, cerras ou non cerras. Non é que non teñamos ganas de tenis, pero é que é por sensacións. É que... Non, é que a min dame a sensación de que cando está por riba en situación de definir o partido, párase de pernas. Eu creo que era como no boxeo, cando querían máis tempo, sabes? E Sonia o que está favorecendo o espectáculo, ela sabe que leva o partido ben, pero di, bueno, un poquito máis, para que el streaming montaron todo isto para un 6-1, 6-1, no. Que diría a Sonia que Bueno. highlights anotados dela xa temos para Sí. el top 3 de puntos. A ver, cuidado que agora 30-0. Engañoso. Cuidado, a ver. Pode ser, esta vez. Bo saque, que bo saque. 40-0. Ollo, 3 bolas de partido. Fuchilov.
Pois 3 bolas de partido, Ter. Vai ser capaz de cerrar. Aseguro vos que eu son o máis nervioso de todos. Ahí está. Home. E a miramos celebrar, Sí, sí. Eu pensei que era de xeo, pero non. Bueno, pois 7-6, 7-5. Un gran resultado para... Bueno, ahora é outro resultado, pero non pasa nada, foi puntual. Un bo resultado así para a hemeroteca, non? Para Sí. que quede, pero as sensacións outras, non? Sí, home, a ver, a sensación é que fixo o que quiso cando quiso. Pero o mellor non. O mellor ela estaba sufrindo, non o sabemos. Bueno, Iago, vouche deixar que vou intentar cazalas. Moitísimas gracias de novo. Gracias a vos. Vémonos por aquí. Vamos a intentar cazar unhas palabriñas da gañadora. Vémonos ahora. Veña, abrazo. Hola, ¿qué tal? Sí, se me escucha. ¿Cómo lo veis por ahí? ¿Qué tal por allí, por el control? Ya, right there. Bueno, pues estamos aquí con la ganadora de este W35, segunda semana consecutiva ganando. It's your second week winning, so how was today? So I didn't have any expectations at all for this whole week because I just wanted to keep playing and keep pushing. I had always a little bit of pain. I was tired, but in the end, it paid off, honestly. And I'm happy I came here after and kept fighting. And to win 2 titles in a row is really, really good. I'm really happy for this. Bueno, pues nos dice que no esperaba demasiado de estas 2 semanas, que al final salió todo muy bien, que estaba un poquito cansada por la carga de partidos, pero que al final salió todo bien. We realized about it was kind of tired because it was a lot of matches the last week. So how you manage this situation and how was about this tired? So I just tried to do day by day, and it was really hard some days. I had a little bit of a stomach flu, and then I had a bit of pain here in my foot and my stomach. It was a lot of things, and I just tried to survive the day, honestly, and it worked somehow. And today it also worked, and I'm really happy about that. It's a huge achievement for me again, so really, really proud of it.
Bueno, nos dijo que tuvo dificultades por varias dolencias también, por varios problemas que tuvo, pero que al final salió todo bien y está muy contenta. It's your second title here in Galicia. It's the best results that you had in your whole career. So what do you expect from here? It's the beginning of something or what? I mean, I hope it's the beginning of something because it's a great start, honestly. I always play good in Spain. It's not my first title in Spain. My first title was in Vienna when I won a junior tournament and then a women's tournament in Madrid. So, like, I have a lot of luck in Spain, I think. So, I'll keep coming back and I hope one day I get to play the Grand Slams and keep pushing. So congratulations again you. and good luck in the future. Thank you. Bueno, pues nos decía que no es su primera vez ganando aquí en España, que al final... Thank you, you can go, thank you. Que no es su primera vez aquí ganando en España, que ya ganó en otros sitios, pero son los dos títulos más importantes de su carrera, que se le da bien en España, o sea que está muy contenta de haber ganado aquí y que espera en el futuro ganar también pues Grand Slams y torneos mayores. Esperamos que así sea y podamos verla a Sonia Cillén-Valleva pues ganar más cosas en el futuro y que lo veamos. Vamos a quedarnos con la entrega de premios, vamos a volver a pasar ao galego, imos quedar aquí coa entrega con toda esta xente cos recolle pelotas e con toda a xente do Mercantil de Vigo. Vamos a pedirlle aquí ao meu compañero realizador que nos dixe un minutiño aí de musiquiña, todo preparado para esta entrega de premios no Mercantil de Vigo. ¿Este es el de hoy? ¿Vais a jugar ahora vosotros? Sí, no entre nosotros. Hacéis que nos va.
Que tal? Moi boa tarde, benvidos a todos. Moitísimas grazas por acompañarnos un ano máis aquí no Mercantil. É un placer ver que ano tras ano cada vez estas gradas teñen máis xente, que máis xente quere achegarse ata aquí para disfrutar dunha semana do mellor tenis femenino. Organización. Viven esta semana de maneira intensa tanto as labores de pelota partidos, así que os árbitros. Vamos, se escoita. Seguimos. No. Aquí. Vale, pois xa sabedes os que teñen que falar que nos quedamos por aquí. Dicía que hai que darlle as grazas a todos os que participan neste torneo, os árbitros, a xente que organiza, as deportistas, Sonia, Yufei, thank you for this match, congratulations. Hai que, bueno, pois disfrutar desta oportunidade que nos dá Vigo, disfrutar do tenis, disfrutar destas mulleres, que é importante tamén ter unha semana dedicada única e exclusivamente ao tenis femenino, torneo internacional, mellorando cada ano, así que grazas a todas e grazas por esta organización. Grazas ao Mercantil, porque sen eles tampouco sería posible, así que, presidente, ten a palabra. Hola a todos, gracias por estar aquí disfrutando del tenis. Yo querría dar las gracias a todos que habéis colaborado en este torneo, que ha sido una semana intensa, empezando por los chicos, los recogepelotas, que habéis aguantado muchas horas al sol. También a la Academia de Tenis con Alex Soto a la cabeza, que lo han llevado de cine, y a toda la gente que ha trabajado por detrás que no se ve. También quiero acordarme de Lexus Breogán Galicia, que es nuestro patrocinador, que nos ayuda a sacar esto adelante. Es un apoyo que es muy difícil de conseguir y que les estamos muy agradecidos. Y por supuesto a las autoridades y demás entidades que están detrás, Diputación de Pontevedra, Concello de Vigo y Xunta de Galicia. Sin ellos no sería posible. Y desde aquí me gustaría enviar un mensaje. Yo creo que el tenis hay que hacerlo crecer en Galicia. Tenemos un W35, pero desde aquí les envío el reto a las entidades de que lo hagamos crecer. Siendo localistas, tenemos un V75 al lado. No sé, a lo mejor si lo subimos un poco, ¿qué tal? Bueno, en fin, que lo dejo por ahí el guante y a ver si me lo recogen. Por lo demás, so for the players, it's been an amazing week. So our kids, our little players have learned a lot from you. So it's been a pleasure. So we'll meet you maybe another tournament, but I want to congratulate you for your great performance and see you next week, I hope. So congratulations. Nada más. Muchas gracias. Ojalá, si las tenemos aquí el año que viene, será señal, presidente Sergio, de que le ha gustado el torneo y que quieren repetir. Y como el mensaje ha quedado claro, el reto mandado, vamos a ver si recoge ese guante el presidente de la Federación Gallega de Tenis. Pensemos que era presidente. O turno seu. Bueno, boas tardes. O primeiro, agradecer ás institucións desde a Diputación de Pontevedra, o Concello de Vigo, a Xunta de Galicia e os demais patrocinadores que fan posible este evento, porque sin eles é realmente imposible. E logo a dedicación e implicación de todo o Mercantil, desde a dirección hasta o último dos nenos que recolle as pelotas neste torneo. En canto ao guante se estudiará, pero tamén debedes saber que este ano eu estou xa como xestora, non estou como presidente. Pero se estudiará, se mirará con cariño e xa veremos onde podemos encuadrarlo. Vale. Gracias a todos por a vosa implicación no evento. Imos agora coa entrega de premios. Vai facer a entrega do premio a subcampeona deste torneo de tenis internacional de Vigo, Yufei Ren, a vicepresidenta da Deputación de Pontevedra, Luisa Sánchez. Sí.
entrega o premio de campeona Sonia Cillén-Balleva, que ademais ven de gañar tamén en Ourense esta mesma semana, participou onte na final de dobles, así que fixo un torneo increíble, vai entregar por parte do Concello de Vigo a concelleira Ana Mejías o premio a campeona Sonia Cillén-Balleva. Congratulations. Nora, boas dúas, imos facerlle unhas preguntas ás dúas para que nos conten como ten sido a súa experiencia aquí en Vigo, a campeona e a subcampeona. Así que, para as dúas, what did you think about this tournament here in Vigo? Really nice event. Thank you to the organizers and also to the Region Galicia. I really like Vigo as a city, and the view to the ocean is also amazing. And also congratulations to you, Faye, for the great fight and great week as well. We had also a tough doubles match 2 days ago, and so congratulations on a good week. And thank you to all organizers, and of course to my coaches and to the federation who supports me. Thank you. It's feeling really amazing here, and thanks to all the staff who make the tournament so well. Thanks to the ball keys, to the supervisor, to the tournament director, and I want to thank to my coach for your continuous help and your always guide me and step by step. This is our one step forward, so we just keep going. And congrats to Sonia for the amazing 2 weeks. You won 2 titles. Wow, and great performance today. Congrats. For myself, I just keep going and keep doing the right thing. And thank you guys. Thank you guys for watching. Claro que sí, que o tenis non sería o mesmo sen dúbidas sen o público. Dicía antes Sergio que a ver se podían repetir. Would you like to repeat here in Vigo next year? Let's hope yes, and let's hope I also can repeat whatever I did last week and this week some other time. Yeah, of course, it's a nice city, and I feel good. Hope to be back next year. Okay, thank you. Congratulations. Pois xa temos así estas dúas xogadoras deportistas. Moitísimas grazas por estar aquí connosco neste torneo internacional. Dicíamos antes que é moi importante tamén os patrocinios, a xente que apoia o deporte, a xente que está para que estes torneos, para que non só este, senón moi todo o deporte que temos aquí na cidade, se poida celebrar. Así que imos darlle as grazas e tamén vai ter as palabras a vicepresidenta da Diputación de Pontevedra, Luisa Sánchez. Buenos días a todas y a todos. En primer lugar, I would like to congratulate the player tennis. Congratulations. Yo que quiero decir simplemente que este tipo de torneos lo que hacen es dar visibilidad a nuestra ciudad. La ponen no solo en el mapa a nivel nacional, sino también internacional. Y al final se desarrolla un deporte muy querido por todos. Y estos niños que hoy forman parte de la organización y recogen pelotas, al final están viendo a chicas, a chicos que van a ser sus referentes y algún día puede que estén ahí. Así que desde las administraciones lo que tenemos que hacer es apoyar también el deporte base para que este tipo de torneos y de eventos sean posibles. Quiero dar las gracias al Mercantil, como siempre, por su organización, a los jueces, por la labor que hacen. Y nada, yo recojo el guante. Sergio, aunque haya una gestora, me da igual. Si traen un gordo, ahí estaremos apoyando,
por nuestros deportistas, por el deporte y por todos ustedes que nos acompañan. Así que muchísimas gracias. Gracias a Deputación por ese apoio. Sergio, toma palabra. Bueno, dicíamos, escoitábamos tamén as nosas xogadoras o importante que é a deportividade, efectivamente. Felices unha pola outra por as semanas de rivalidade, porque iso tamén o que fomenta o deporte. Tamén patrocina este evento o Concello de Vigo, así que Ana Mejías, túa palabra. Buenos días a todas y todos. Pues yo finalmente también sumarme a las felicitaciones y al agradecimiento a los organizadores, a los sponsors, al Círculo Mercantil por el esfuerzo de poner a disposición de este torneo de tanto nivel pues toda esta semana. Y por supuesto a todos y todas los que habéis participado en el trabajo duro de llevar a cabo una competición tan importante. Muchísimas gracias al público también por asistir y dar soporte y apoyo, porque sin el público estos eventos no lucen y no tienen tanta visibilidad sin vuestra presencia. Thank you very much for the public for attending to this competition. Congratulations to all the participants, especially the winners. Both you are winners. You are splendid women, and I hope this competition helps you in your sporting career. Y bueno, igualmente el Concello de Vigo como administración, como decía Luisa en la parte de la Diputación y otras administraciones, es una satisfacción y un deber para nosotras el dar soporte a algo tan importante como el deporte. Una actividad que va más allá de la competición o de una actividad, bueno, pues semiprofesional, sino que lo hablábamos al principio. Yo creo que junto con la música forma parte de eso que aporta valores, crecimiento personal, cohesión social y progreso en una comunidad y en una región. Además, en este caso, deporte femenino, que tiene, como hemos visto, tanto nivel igual que el masculino. Y eso es gracias, evidentemente, a la federación, a todos los que apoyáis, pero también, repito, al público, a todos los que seguís estas competiciones y hacéis que las mujeres pues estemos al mismo nivel que los chicos y que al final, bueno, pues hagamos una sociedad muchísimo más justa, igualitaria y llena de oportunidades. Así que nada, esperamos veros en la próxima edición y yo por mi parte, el guante está lanzado, yo recojo también. Queda un año para trabajarlo, así que seguro que el próximo año aquí nos vemos, seguro que mucho más y mejor. Muchas gracias. Pois eso esperamos, que o vindeiro ano teñamos máis tenis, mellor tenis aquí no Mercantil, nestas instalacións increíbles. E como xa é unha tradición, o facemos todos os anos, dicíamos antes que tiñamos que dar as gracias aos patrocinadores, estes cativos e rapaces que axudaron durante toda a semana para que este torneo fose o mellor posible. Os xuíces, os árbitros, e como dicía, é unha tradición porque sempre pecha este acto, este torneo internacional de tenis feminino, un dos nosos árbitros, que estivo traballando tamén toda a semana arreo, pero que hoxe vai pechar este torneo, esta entrega de premios, como é tradición, tocando coa gaita o himno galego, ele Manuel Martínez Vaz. Moitísimas grazas.
Bueno, pois precisamente co himno galego interpretado polo árbitro Manuel despedimos esta retransmisión que agardamos que fora pois do gusto de todos e todas que estivestes ao outro lado. É un placer aquí, como sempre, ter ofrecido en streaming de calidade gracias a, como non, a iniciativa da Federación Galega de Tenis. Unha vez máis, estamos aquí pola aposta que se fai polo tenis retransmitido, en este caso femenino, neste torneo W35. Seguiremos por aí. Vamos a agradecer tamén ao Mercantil de Vigo, que sempre se porta moi ben con nós, deixándonos facer aquí o traballo como queremos. E unha vez máis, e como sempre, ao meu equipo, ao equipo de Volvemos a Primera, hoxe formado por Víctor na realización, tamén Mena na cámara de foto e vídeo e a Fer na cámara de repeticións, tamén a Ángela polo seu apoio logístico e o seu apoio en todo o que é posible. Eu fui un Pablo Cacheda, grazas tamén aos comentaristas que me apoiaron unha vez máis aquí. E vémonos na seguinte, non sabemos todavía cando, pero seguro que con Tenis Junior dentro de ben pouco e dentro dunhas semanas nos torneos junior, que unha vez máis seguramente faremos. Un saúdo dende Vigo. Vémonos. ¿Pero quién está manipulando?